Bueno, a nosa impresión vese certo interés por parte do secretario de Industria, ofreceron un PERTE de 40 millóns de euros no que Alcoa ten que dar a súa aprobación como fecha top hasta o 30 de junio, ofreceron tamén un crédito público para a construción dese forno, Alcoa sigue sin fecha da construción do forno de cocción e sigue incumplindo co acordo de viabilidade, ese acordo que temos firmado que era a construción do forno de cocción que é a inversión máis importante da planta de aluminio. Despois, con respecto ao DBR, instamos á Xunta de Galicia a que, por favor, que sempre dentro do marco legal, pero que lle dé a máxima celeridade á autorización da cota 110 do DBR, xa que é fundamental para o futuro da planta de alúmina, e instamos a Alcoa a que consigne os fondos para a construción desa cota 110, igual que fixo ca cota 104. E despois de 14 meses sin reunión de seguimiento, que debería ser trimestralmente, como temos firmado no acordo de viabilidade, Alcoa ven aquí á mesa e seguimos igual, sin fecha, sin nada. Todos son compromisos, porque o papel todo aguanta, pero a nosotros non nos valen compromisos, a nosotros válenos os feitos.